O mellor, porque estamos coa muller, coa artesá, a persoa que dignificou, que lle deu outra dimensión a este elemento que foi tan importante para Galicia, tan importante para todas as persoas que traballaron moitísimo e que houve un momento que ian quedar esquecidos ata que chegou Elena Ferro e a súa familia e lle deu unha nova vida e agora vemos, bueno, agora é que vémolo en todos os lugares, estes zocos, non? Boa tarde, Elena. Hola, boa tarde. Pois, bueno, un pouquiño a nosa intención era eso, que os zocos non quedaran no esquecemento, non? Que foi un calzado que protexeu os pés de tanta xente do noso rural e que estivo a piques de desaparecer e nós pois o que intentamos pois foi que non desapareceran e que sexa un calzado máis que a xente poida usar pola rúa ou para tamén para traballar no campo tamén, o que pase que agora cada vez usanse menos. Bueno, que falaba Juan desa tarefa, dese labor de dignificación, porque non só foi o teu un labor de recuperación, porque mesmo naqueles tempos nos que o zoco estaba moi extendido e se usaba moito, sobre todo no rural, estaba moi estigmatizado. Vencellábase pois a clases baixas, a pobreza, e moitas veces renegábase del, pero ti leváchelo a outro nivel. Sí, era o calzado da xente pobre, porque era o calzado máis económico que se podía usar para protexer os pés do frío e da humidade. Entón, pois, eso decíase pois, que era o calzado dos pobres, así que se alguén te vía de zocos, pois significaba que non tiñas moitos posibles. Claro. De feito, Lín, hoxe eu non sabía, estes son os tradicionais, non? Sí, ese é o modelo tradicional. Que a xente traballaba cos zocos tradicionais, pero se tiña que ir a algunha festa ou tiña que ir a algún lugar que os tinguía. Sí, tinguíanse de negro, primeiro, cando non había tintes, collíase este zoco así de cor marrón, facíase unha mezcla de borralla, de cinza, das cociñas ou das lareiras con grasa, e untábanse con eso e quedaban dunha cor gris moi escura, casi negra. Entón, pois xa non parecía tanto un zoco, parecía un zapato, que esa era a intención. Entonces, os zocos negros eran os que se usaban os domingos e os días de festa para ter pois, un pouco máis de bonitos, non? Bueno, agora falamos dun éxito incontestable destes zocos que foron alrededor do mundo e que pisaron, ademais, pasarelas importantísimas, non só que están tendo éxito, non, nos propios consumidores, senón que os deseñadores tamén apostaron moitas veces por eles, pero a orixe de toda esta historia túa atopase, pois, prácticamente hai 100 anos atrás, non? Nese avó teu que era zoqueiro e que non que ti non te fixeche zoqueira, e que naceche entre zoqueiros e vivías aquelo con moitísima naturalidade, non? Efectivamente, eu xa, como lle pasou tamén a meu pai e a miña tía, pois nacín entre zocos, tiven esa sorte e de que me gustase tanto o oficio para convertilo pois no meu traballo diario, non? Xa pasamos dos 100 anos, fixemos 100 anos no 2015, noso avó aprendeu o oficio con 15 anos, e dende aí, pois sempre na nosa casa houbo zocos, non? E a verdade, agora que falas de ter a sorte de nacer aí, eu tive a sorte de estar nese Obradoiro e a verdade é que é espectacular e se respira, pois eso, tradición. Eu li moitas veces que as empresas na terceira xeración o 80-90% van a pique. Houve un momento no que, supoño que fostes ti, que decidiu hai que facer algo máis. Claro, a min no meu caso eu nacín xa na decadencia dos zocos, eu nacín no ano 75, que foi xusto cando empezou chegou a Catiusca, non? Chegou a Catiusca, a bota de plástico. A maior enemiga dos zocos, entón ese baixón xa o sufreu, por exemplo, o meu pai e a miña tía, non? Esa baixada, non? E a min tocoume xa medrar nesa decadencia entón, pois, de aí tamén foi despois, pois, darlle ese cambio, ese xiro, que foron moitos anos de moitas probas e de claro, que vaya determinación a túa, Elena, porque agora contámolo, pois, despois dese éxito aplastante que tiveche, pero iso foi un camiño longo, arduo, e entendo que atoparías tamén moitas portas pechadas, moitos nons como resposta, pero ti tiveche como a insistencia e a determinación de seguir ata conseguir isto. Bueno, foi tamén un pouquiño o amor, non? Co que me transmitiron o oficio, non? Eso foi tamén o que fixo non deixalo morrer, non? No noso caso, a parte dos zocos, pois traballamos tamén a pel, o coiro, facemos bolsos, carteiras, cintos, un pouco de todo, que foi o que axudou a manter sempre o Obradoiro aberto. Vale. Diversificando. Sempre coa constancia de traer os zocos outra vez de volta, non? E que fose o importante como é agora, non, do noso taller, pero durante anos nos vivíamos de vender a marroquinería, os zocos casi non se vendían. Entón, neses anos foi cando houve ese traballo de transformación
para que ata máis ou menos no ano 2010 pois dese a volta e agora pois o importante do noso taller pois son os zocos, non? E teñen auténticas preciosidades. Raquel Atani se lle botou ollo A ver, é que eu estou vendo sobre a mesa moitísima tradición, pero tamén moitísima tendencia. Porque vexo que vas cos tempos, vexo animal print, vexo cores vivas. Non sei se me podo probar algo. Sí, o sea, que claro, estamos, por suposto. Por exemplo, estes que lles botei eu o ollo, pues, podería, sí, vamos poñer por aquí. Eu con toda a comodidade do mundo, que xa estou na casa, descálzome directamente. Claro. Home, xa lle botei o ollo. Xa lle botei o ollo e isto xa vai todo xunto. Igual che quedan un pouquiño grandes, pero... Bueno, pero para ver o modelo, eu penso que estará ben. A ver. Sí, agora, por exemplo, esta pel, pois... Ui, que comodidade, Pois está moi en tendencia. E ademais a sola, non? Que iso sí que tamén evolucionou moito dos zocos tradicionais. Sí. Esta, xa estamos falando de outros materiais goma, máis cómodos. que non esvara. Mira. Porque os materiais que madeira... Madeira, Madeira de que? bonito, madeira de bidueiro ou de amieiro. Vale, e o Cualquera coiro das de dúas. vaca. E o coiro de vaca, a maioría, sí. Que tal, Elena? Que tal? Moi ben, moi ben, moi ben. Non sei se terás algo para min. Teño un 38, 39. Un 38, este vai che ben, Ese vai ben. Oh, que chulada ese, sí. Este é Animal Print. Sí, Animal print. Print. Mira así conxuntada. Que te Perfecto. parece? Moi ben. Sí, sí. ¿No? Mira, estes que levo Soco eu e agora bolso. postos, sí. A ver, es que trae. Son Mira, bonitos, estes- Elena. Estes, por exemplo, aínda non están á venta, vai ser un modelo que chulazo. novo que Son que máis leva... como case mocasines, parecen, están así. Levan como Parecen unha uns goma Oxford. máis gruesa, Ai, sí, así. a sola. Este vai ser o modelo de leite que xa ten nome, aínda non está á venta, pero xa ten nome. Deleite polo print de vaca, ¿no? Polo print de vaca e pola marca de leite porque é patrocinador é patrocinador. da nosa Pois mira, foliada. aquí, dúas opcións para dous estilos ben Estos son distintos, As dúas Que últimas pasa, novedades. Mira que tienen un bollo, ¿eh? A este modelo, como lle Chulada chamas? os de Marcos, eh? Claro. E teño Sí, unha está cousa que me está gustando, porque se me poño na postura aí venlle collín. Qué cómodo. Me derache un pouco agora, Verei eh? un pouco, Sempre, Elena, sempre se pregunto si son cómodos. Sí que son. Bueno, Xa cho digo eu. Como todo, hai que probalos, como Comodísimos. calquera calzado. Eu, por exemplo, non son capaz de camiñar con zapatos de eu tacón, tampouco, como Martín, Elena. pero os zocos hai que probalos e xa se sabe si Pero sí que é sirven certo ou que non. podes presupoñer que o ser de madeira, por esa rigidez do propio material, vai ser como incómodo, pero é super é cómodo. ergonómico, O pé- é dicir, ten a forma Sí, perfecta asenta ben. para descansar o pé. Sí que me sorprendeu iso. Transpira, claro. O pé está sano, non é como nunha bota de goma, nunha Sí. catiusca, non? Que o pé, pois, condensa, Sí, suda. súa máis. Claro, E tamén ten espacio, para moverse aí o pé dentro tamén. Non Son queda aí. zapatos respetuosos, eh? Moi ben. Sí, señor. E o certo é que non parades de investigar, non sei se podemos ver unhas imaxes, porque a raíz dunha zapatilla fostes creando algo novo, non? Sí, agora tamén eso transformamos botas ou zapatos ou sobre todo zapatillas deportivas que cando xa están gastadas, pois sacámoslle a base da Mira, baixo. estamos vendo o proceso, sí. Sí, ves, pois convertímolos en zapatillas zocos. Poñemos de madeira, tamén lle poñemos pois animal print ou, Que bueno, un chula. pouco deixamos que a xente elixa tamén as combinacións que queira na súa zapatilla. E transformámolas en zocos. Que maravilloso, me encanta. Sí, Son Buenísimo, bonitas, ¿eh? Gústame a min eso, Mira, estábamos nos antes animando a María Ángel e a Sí. Juan, que van casar, de o mellor nalgún momento da cerimonia, do convite, da festa, pois cando chega o momento de usar o mellor un calzado máis cómodo, apostar por zocos deste estilo, que sabemos que é algo que cada vez fan máis noivas. Sí. Aceptas suxerencias e encargos neste Sí. sentido? Se alguén quere casar, pois pode contactar contigo e dicir, mira, estou buscando algo así máis ou menos. Claro, por suposto, nos durante o ano pois facemos o mellor unha media de 15, 20 pares Eu para coñezo noivas unha e noiva noivos. que casou Claro. cuns zocos, pero mesmo na ceremonia cuns zocos de Sí, Elena, sí, sí. Entón, veñen ao noso taller e aí escollen pois as cores que mellor lle vai, co traxe que leven, e facémosllos, o sea, sin... Peza única, claro. Sí. No prazo dun mes soemos ter todas as entregas, non, das encargas a Pois carta, a non? tempo. Qué maravilla. Claro que sí, pues estamos en tempada de bodas, así que A toquen mí nota gusta na ben casa. xogar nos festivais de música, moitos artistas, moitas artistas, sempre ven os zocos de Elena e moita xente que acude como público e aí en determinados festivais que vas e digo, a ver cantos zocos de Elena Claro. atopo por aquí. E aí a verdade é que é unha variedade infinita. Sí, hai moitos. Agora, por sorte, tamén hai máis talleres que fan zocos, que non estamos, non é solo o noso taller, eso
moi boa cousa porque significa que pois que hai demanda, non? Bueno, que tes un estilo bastante inconfundible. Eu penso que se sabe identificar. Claro, bueno, cada un ten que ter o seu estilo, claro. Están os tradicionais e despois pois nós facémolos dunha forma e outra xente pois ca súa visión, non? Pero eso é moi bo sinal porque pois vese que a xente pois que ten interese polos tocos, eso quere dicir que non vai ser un calzado que vai a morrer. Que era o obxectivo principal. Xa non só da túa profesión, senón case que da túa vida, non? Con tanto tempo investigando iso. Bueno, xa falo por min, pero o meu interese sempre é pois eso, bueno, os tocos principalmente, o rural tamén, que non morra o rural. Agora facemos unha feira, estamos facendo unha feira de artesanía cada mes, cada segundo sábado de mes. A seguinte é o día 9 de maio, en colaboración con Artesanía de Galicia, e veñen 10 artesáns a un espazo novo que abrimos no noso taller. Hai talleres. Que chulo. Talleres, e tamén facemos unha pequena sesión vermú. Bueno, pois un planazo este. Cando era o 9 de maio? O 9 de maio, sí. Entón, pois tamén nas aldeas tamén se poden facer cousas interesantes e non hai que vir sempre ás vilas ou ás cidades pois para facer novas propostas. Ben falados. Moitas gracias, Elena, por facer parada hoxe no Quen Anda Aí, sobre todo por dignificar algo tan importante para nós. Moitas grazas a vos. Gracias.